Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Co viñedo en parada vexetativa chega o momento de facer os labores para preparalo de cara ao ano que vén. Nesta listaxe de tarefas, a poda é fundamental para marcar o futuro do noso viñedo. Hai que pensar que este é o momento no cal vai a definir a carga que lle deixemos para a próxima campaña, é dicir, en función do número de varas, do número de xemas totales a cada planta, pois bueno, vamos ter unha fructificación para o ano que vén. Entón aí xa entra a experiencia de cada viticultor, que é o que máis coñece as súas parcelas e as súas plantas. A poda axúdanos a controlar o vigor da planta. Se na campaña pasada detectamos que brotou con pouca forza, o recomendable é reducir a carga. Pola contra, se o vigor foi excesivo, poderemos deixar algunha vara máis. A parte para poder establecer a carga de xemas que queiramos deixar para o próximo ano, tamén nos vai a valer para facer unha boa distribución das varas. É dicir, dentro da mesma planta, pois bueno, temos que facer unha distribución homoxénea para cando vayamos a atar, pois bueno, que nos quede o mellor cuberta a parra, e cando empece a brotar as varas para o próximo ano, pois bueno, non ter zonas con excesiva vexetación e outras, pois bueno, sin ningunha. Neste proceso é fundamental o correcto uso das ferramentas. Cando podamos, estamos a deixar feridas abertas nas nosas plantas, que se convirten en portas abertas á entrada de fungos e enfermidades. Por iso, antes de comezar coa poda, o recomendable é marcar aquelas cepas nas que teñamos detectada a presenza de algún problema para evitar contaxios. Nós, unha vez que teñamos as cepas marcadas, despois teremos que valorar si esa cepa queremos arrancar, é dicir, arrancala e poder sacar o material vexetal fora da parcela, ou no suposto de que, bueno, de que teña un trozo da cepa afectada, pois de llisca, por exemplo, pois, bueno, poder podar eso aparte. Claro, non, porque inda que sempre recomendamos, non, pois, bueno, que hai que desinfectar as tixeiras, claro que os viticultores pois están podando, é moi complicado que estén desinfectando seguido entre cepa e cepa, moitas veces pois están podando, e se lle vai, poda unha que está afectada e van despois a podar unha sana. Entón, para eso ideal é eso, telas marcadas e podalas aparte, preferiblemente sempre en días que non haiga choiva e que non haiga excesiva humedade, pero para que non prolifere máis. Finalizada a poda, o seguinte paso é baixar a madeira solta. Aquí teremos que decidir que facemos con estes restos. As opcións máis populares son queimalos ou trituralos e incorporalos ao solo. De forma xeral, nós o que lle recomendamos aos nosos viticultores é poder trituralo, é dicir, triturar eses restos de poda para poder incorporalo como materia orgánica ao solo, sacando mellor aqueles casos nos que sí que hai moita incidencia de enfermedades de madeira, no cal sí que o que habría que facer sería retirar eses restos de poda e queimalos. Bueno, aí de todas formas tamén un poquiño que hai que pensar, normalmente donde máis vamos ter este fungo non é na vide do ano anterior, sino que é na madeira. Entón, O que solen facer os viticultores, que queren triturala e non queimar, é separar a madeira gorda da vide, a madeira gorda a retiran, a queiman ou a levan para casa e despois trituran as vides. Aqueles viticultores que xa ou ben se arremataran toda a poda ou pois bueno, que queren ir parcela por parcela e xa teñan a parcela podada e triturada, o seguinte paso pois xa sería o atado. No atado, eso, a finalidade principal é a de ter a mellor distribución posible das varas. Pois bueno, hasta fai uns anos o normal do atado, pois bueno, era facelo con vimbios, atados manuais. Hoxe en día, pois bueno, a verdad que prácticamente todos os viticultores xa dispoñen de máquinas eléctricas para facelo e, bueno, a verdad que se converteu nun labor rápido. Esta época tamén é o momento de facer as análises de solo para comprobar que teñamos un terreo equilibrado. De ser necesario facer algunha emenda, a época pode variar. Se precisamos encalar ou achegar esterco, poderíamos facelo neste intre. No caso dos minerais, o recomendable é agardar para evitar que as chuvias do inverno laven os compoñentes. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Se hai algo que caracteriza a Pazo Señoráns é o seu amor pola uva albariña. Esta é a variedade que empregan na elaboración dos seus viños dende os seus inicios e dende o ano 1991 nos seus destilados. Es la fe, digamos, empieza todo, nace con la fe en la variedad, todo nace con la fe en el albariño, con el cariño que se tenía en la casa por la variedad, por el albariño. El aguardiente es tradicional de Galicia de siempre, desde siempre se había hecho aguardiente y la primera añada que hizo la bodega fue en el año 1989 y ya rápidamente, en cuanto se pudo, pues ya se instaló la destilería por esa querencia por lo tradicional y por el aguardiente y por el vino, por el albariño. O proceso de elaboración é totalmente artesanal. Emprégase bagazo 100% albariño procedente da uva que se utiliza para facer os viños de Pazo Señoráns. La característica fundamental es que es albariño, que es 100% albariño. El albariño es una variedad, bueno, formidable, es un regalo de la naturaleza, es una joya, tiene unas características que la hacen muy especial y por eso pues, es la variedad con la que hacemos nuestros vinos y nuestro aguardiente, nuestro orujo. El proceso de elaboración es tradicional, es artesanal. Escogemos muy bien los orujos, los hollejos, ¿vale? Las pieles, lo que vamos a destilar. La primera parte de este proceso es la fermentación de estos orujos en unos depósitos de plástico de unos 200 litros. El proceso suele durar, esta fermentación suele durar entre 2 o 3 semanas aproximadamente, es una fermentación natural, ¿vale? Una vez este orujo ha fermentado, lo que vamos a hacer es destilarlo en los alambiques de cobre como se hacía tradicionalmente. Escogemos muy bien ese orujo, escogemos muy bien esos hollejos, que no haya ningún tipo de contaminación, que estén limpios, que estén bien, ¿vale? Porque eso es muy importante a la hora después de la elaboración. Entonces decimos, fermentamos, escogemos muy bien estos orujos y después destilamos en alambiques de cobre como se hacía tradicionalmente, a fuego directo, ¿vale? Nesta primeira destilación sepáranse os primeiros e últimos litros para quedarse únicamente co coñecido como corazón. Entón volve facerse todo o proceso. Lo vamos a destilar de nuevo y se van a separar de nuevo las cabezas y las colas, los primeros litros y los últimos litros, ¿vale? Es un circuito, se utiliza en un circuito cerrado, no se puede probar en ningún momento de la destilación, con lo cual el escoger muy bien esos hollejos, hacer el trabajo de una forma muy cuidadosa es muy importante para que el resultado sea de calidad, que es lo que se busca. Que se trate dun circuito pechado é unha das principais diferenzas entre a destilación con alambiques e a que se fai empregando máquinas de vapor. La voluntad de la bodega es seguir, digamos, un método tradicional, ¿no? Las columnas de vapor te permiten hacer correcciones, permiten hacer otro tipo de productos, ¿vale? Nosotros lo que nos gusta es esa, digamos, reflejar, ¿no? La autenticidad de la variedad, reflejar esa tipicidad. Y quizás, ¿no?, pues en los alambiques de cobre pues se consigue mejor sin poder corregirlo, ¿no?, porque al final pues las columnas permiten hacer correcciones, es un trabajo totalmente distinto. Entonces el alambique es más difícil, ¿no?, te permite menos, digamos, pues, en fin, menos errores, menos fallos, y el resultado pues es más auténtico quizás. Deste proceso obtense augardente de oruxo de albariño, pero Pazo Señoráns elabora tamén augardente de ervas. Nosotros producimos aguardiente de orujo de albariño, lo que tradicionalmente se conoce como el aguardiente blanco, y aguardiente de hierbas, que hacemos sobre la base del blanco pues una maceración de semillas y hierbas, ¿vale? O sea, se hace una maceración de distintos tipos de semillas, hierbas, como en bolsas de té, para que nos entendamos, en bolsas de té grandes se hace esa maceración que suele durar entre 20 y 30 días aproximadamente, con muy poquita cantidad de azúcar añadido. O sea, es un aguardiente de hierbas. De cada augardente prodúcense ao redor de 10.000 botellas ao ano. Trátase dun produto premium que se vende fundamentalmente no mercado nacional. Este es un producto que vendemos fundamentalmente en el mercado nacional, es considerado como un producto premium, como un producto de muy buena calidad. Tiene, digamos, pues un tipo de cliente bueno, pues muy adentrado en el mundo de los destilados, ¿vale? Un cliente que conoce los destilados y que aprecia, pues la calidad y que busca productos, pues, que tengan algún elemento que los haga distintos, que los haga más exclusivos, más únicos, ¿no? Entonces, nuestro mercado, pues, fundamentalmente son, pues, la vinoteca especializada y el restaurante, digamos, bueno, pues, ya que busca este tipo de productos, ¿no? Ademais, as dúas augardentes están amparadas polo Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia, unha aposta máis de Pazo Señoráns pola calidade, que queda demostrada con este selo. Desde el principio trabajamos, ¿no?, amparados por el sello de calidad, ¿no?, del Consejo Regulador, porque es la forma, digamos, de poner en valor, ¿no?, los productos de calidad y de salir al mercado, pues de la mano de otros grandes productores y bueno, pues de tener más difusión en el mercado y, en fin, pues estar amparados bajo ese sello de calidad, bajo esa marca, pues para nosotros es importante desde el principio, ¿no? En un segmento, ¿no?, en el que, bueno, pues existen, pues muchos tipos de productores diferentes, ¿no?, productos caseros también, en fin, hay un segmento muy amplio, ¿no? El tener un sello de calidad que garantiza, ¿no?, pues que hay un proceso detrás de calidad, ¿no?, para nosotros es muy importante, es fundamental, vamos. Muchísimas gracias. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Salvaterra de Miño acolle esta fin de semana a súa festa do viño escumoso da denominación de orixe Rías Baixas. A cita cumpre a súa sexta edición cunha proposta que xa arrancará na tarde de mañá. Fará o concurso de cata de escumosos con comparativas entre champán francés, cavas cataláns, espumantes portugueses e escumosos Rías Baixas, impartido por Luis Padín e Alejandro Padín e organizado pola Confraría do Viño do Condado do Tea Escumosos. Xa o sábado ás 12 do mediodía abrirán os stands, combinando a degustación dos viños con outros produtos como zamburiñas, mexillóns, empanada, embutidos ou turróns. Á unha haberá unha demostración de apertura de botellas de escumoso con degole de Asabre e xa pola tarde celebrarase un show cooking a cargo dos alumnos dun centro de hostalería de Monção. A xornada despedirase coas actuacións musicais de Malditos Pendejos e La Casa de los Ingleses. O domingo será o acto de nomeamento de novos confrares da Confraría do Viño do Condado do Tea e Escumosos, que que se celebrará na Casa do Viño. A continuación, Luis Padín volverá a exercer de mestre de cerimonias durante a presentación e brinde, harmonizando e maridando os viños escumosos. Os viños galegos amparados con selos de calidade incrementan o valor das súas vendas no mercado español na canle de alimentación. Iso recolle un informe da Fundación Juana de Vega sobre a comercialización dos viños galegos, neste caso referido ao mercado estatal. O documento constata que no último ano medrou arredor do 6% o valor das vendas do viño galego no mercado español, na canle da alimentación, o que implica unha revalorización do produto que chega aos fogares. Ademais, o viño con denominación de orixe sitúa a Galicia no terceiro posto por comunidades autónomas, só superada pola Rioxa e Castela e León, en termos de valor, con respecto á cota de mercado nacional. Ademais, na canle de alimentación especificamente, os viños galegos melloran a súa cota de mercado nacional ata un 5,4% en volume e ata o 6,6% en valor, grazas á súa mellora en participación nos hipermercados e supermercados. Na canle de hostalería tamén teñen un bo posicionamento, situándose no 8,5% en volume e no 10% en valor. A maiores, o produto galego gaña presenza en territorios importantes como Madrid, Barcelona e a área mediterránea. Dende a Xunta insisten en que é moi relevante o desenvolvemento da imaxe dos viños galegos, así como a expansión do seu coñecemento e notoriedade como base para asegurar o desenvolvemento e a sostibilidade futura dos viños de calidade. Galicia exporta xa os seus viños a máis de 80 países de todo o mundo e unha de cada cinco botellas producidas na nosa comunidade véndese no mercado exterior. Precisamente para consolidar esta proxección internacional, o Goberno autonómico convocará no Diario Oficial de Galicia a vindeira semana as subvencións por valor de 2,1 millóns de euros para apoiar nos próximos 2 anos a promoción do produto en mercados de terceiros países fóra da Unión Europea. Poden acollerse a estas subvencións as empresas vinícolas, as organizacións de produtores, os órganos de xestión e de representación das denominacións de orixe protexidas e das indicacións xeográficas protexidas de viño e as entidades de exportación participadas exclusivamente por empresas deste sector. Tamén se poderán beneficiar destas achegas as entidades asociativas sen ánimo de lucro participadas exclusivamente por empresas do sector vitivinícola que teñan entre os seus fins a promoción exterior dos viños e as cooperativas que comercializan viños elaborados por elas ou polos seus asociados. A Organización Internacional do Viño advirte que o sector vitivinícola debe actuar dentro da Organización Mundial da Saúde para diferenciar o viño doutras bebidas alcohólicas para enfrontarse ao tsunami antialcohol que está a xurdir. Dende a entidade aseguran que este movimento non aparece como unha prohibición, senón que a saúde tomou un gran valor na sociedade, tendo como voceira a OMS. Ante esta situación é necesario ter unha actitude e mecanismos de diálogo e diplomacia para diferenciar o viño doutros produtos, difundindo tamén información sobre os seus beneficios. Ademais, a Organización Internacional do Viño pide tamén que se regulen os viños sen alcohol ou con menos gradación, xa que os consumidores na actualidade piden viños con menos alcohol, pero que conserven todo o seu sabor, polo que proliferan os viños con menor gradación ou desalcoholizados. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.